o monte é noso, todos, hombre. Sí. Ganamos que tiñamos a razón, senón non lo daban. Aquí, primeiro era a cárcel, porque a cárcel fixeron cando foi da guerra, pola carretera, de que ven de Figueiredo, aquí ao cuartel, por aquí, claro. Pois aí había un acolital que chamaban o viveiro, ali collían a xente, e iban a tirar, cando mataban, iban a tirar ali un fondo que había. Pola xente buscaban a familia, pero non a encontraban, non sabían onde estaba. Pero veciños mesmos, os veciños mesmos facían. Depois este espacio cerrouse, pero como era do Estado, porque era do cuartel, da cárcel, pois xa empezaron a vir os militares, pero viñan nada máis que para facer a extrusión. Depois de facer a extrusión, puxeron como outra cousa, non sei como chamaban, CIR 13. Si, andaban os militares, antes andaban, lavaban a roupa nos ríos, eu acordo de andar aí a lavar a roupa. E desa non se metían con nadie? Ai, non, daquela non se metían, eles andaban a lavar, iban a lavar por aí abaixo, para lá, comían por aí, onde se encontraban. E antes había moitos bares por aquí, e viñan a comer, iban a comer aos bares. E despois do CIR, foi cando veu isto, a brillar. O problema que tivemos foi que depois, ultimamente, dicían que aquilo que era deles, a min collían unha casa, collían ya esta señora, a outras máis dali. Aí que foi cando empezou todo o problema. Non deixaban estar polos camiños. Non deixaban pasar, daban tu alta, onde vai señora, vamos a dar un paseo. Non, por aquí non pode pasar. Que eles querían coller todo, e non querían dar ao monte, que era deles. E depois, claro, como non puxeron un abogado, preguntaron a quen o compraron. Primeiro dixen que o compraron, e a quen, pero como non había a quen, os fulanos que puxeron empezaron a traballar, e ganamos, que tiñamos razón. Pero temos pasado... Sí, como alambras, había alambradas que estaban de pincho, sí. Non deixábamos ali sequera nem a xente dos portales, xa estaban ali os militares para baixo e para arriba, para baixo e para arriba. Cando botaban as bombas, ao mellor no pasilla non nos pasou, pero hubo que no comedor o mueble da lousa, o cristal. Querías ir a apañar un pouco o toxo e non te deixaban, había que ir a pedir un permiso ao cuartel. Daban-te un permiso para poder apañar no toxo e fora. O gando non podían deixar pasar, que daban os militares a botar o gando fora. E resulta que lle mataron tamén un cabalo aí a unha veciña miña. Claro, empezaron a dicir que había que facer unha reunión e vir ao monte, e xa viñemos, pero viñemos moitas veces. Moita xente, que tamén foi o que dou a vida, que veu moita xente, senón... Pero moito dixían, bueno, ponse unha pulga contra un elefante, pensa que vai facer contra o Estado non se fai nada, señor, cala a boca, que ti fuxa a escuela, pero non debe ser moito, porque oías de todo, pero cando fixeron os mapas, que empezou a salir todos nos mapas, entón a xente foi cando mirou e dixo, os da de arriba din a verdade. Porque era verdad. Entón, daquela foi cando a xente de lá de baixo, porque Salceda é grande, é unha parroquia grande, empezaron a vir, moitos que teñen propiedades de matos por alá, empezaron a vir, pero a primeiro non viña nadie. E unha vez salí no periódico, ai Dios mío, puxeme na ventanilla dunha caseta daquelas, e puxeme, a ver, servirme unha cerveza. Mira, mira, íbamos polo monte, pero pasábamoslo ben tamén. Como nunca ando nesas cousas, eu tiña un medo que eran lágrimas co medo que pasaba, temblaba co medo, porque viñan contra nós, a min se me daban hostias e me tiraban por lá baixo a tombos, porque eran unhas caras respetosas, e con aqueles traxes, pero nós, coa cantidad que viñamos, seguimos avante, fixemos de frente, mira. Foi unha pega que bonita, pero tamén, que ao mellor chegamos as palas á xunta nosa. As palas que traen deles. Mira, quedaron aí igual, que eles tiñan medo que eles botaran fora. Quedaron aí e cada un está na súa. Nin eles se meten con nós, nin nós con eles. Agora podes ir a andar por todo o monte. Agora pagan un alquiler. Teñen un alquiler e pagan. Teñen que marchar de aí. Que
dar cartos. Está todo empleado no monte? Todo vai para o monte, para limpialo, para os árboles, todo para o monte. Para plantío? Para plantío, para todo vai para o monte. Todo vai para o monte. Claro, que eles agora, que dirían eles? Estábamos contra eles, contra esta xente toda, tiñan a razón, luchaban polo deles. Porque a verdade está aí.